Houbo un tempo no que dirixir un xornal era cousa de homes, ata que apareceu ela, sen erguer a voz, sen pedir permiso, só facendo xornalismo nun dos momentos máis críticos da historia de España. O 1 de febreiro de 1881 naceu en Barcelona o xornal La Vanguardia. Medio século despois será unha galega quen o manteña en pé. Mariluz Morales naceu na Coruña en 1889 e medrou entre dúas terras, Galicia e Barcelona, onde se trasladou a súa familia polo traballo de funcionario do seu pai. Nunca quixo romper o vencello coa súa terra natal. Gustáballe escribir, e escribir para ela era a única maneira honesta de ser xornalista, nunha época na que apenas entraban mulleres nas redaccións, e se o facían era para escribir de moda ou de fogar. En La Vanguardia comezou facendo crítica de cine en 1924, cando o cine aínda non tiña importancia que alcanzou anos despois. Asinaba cun nome dome, Felipe Centeno, tomado dun personaxe de Galdós. Ata que xa non fixo falta agocharse. En 1936, no medio da guerra e do caos, La Vanguardia quedou sen director, fuxido ao exilio. O Comité Obreiro que se fixo cargo do xornal elixiuna a ela, a única muller da redacción. Aceptou con dúas condicións, só sería por pouco tempo e só faría xornalismo. Da parte política ocuparíase outro, aínda que ela era militante do Partido Galeguista, fiel defensora do Estatuto e do uso da lingua galega no ensino. Durou pouco e pagou no caro. 40 días no cárcere en 1940, esquecemento e silencio, ata que pasados os anos empezou a escribir de novo con pseudónimos, como o de Jorge Marineda, en homenaxe á súa Coruña. Escribiu un total de 1000 artigos, ademais de libros e traducións pro público infantil. Rehabilitárona como xornalista en 1948 e incorporouse á redacción de Diario de Barcelona ata a súa xubilación. Hoxe volvemos dicir o seu nome, Mariluz Morales, unha muller que non é que rompera o teito de cristal, esnaquizouno en 1000 anacos. A historia tamén se escribe reivindicando as que nunca deberan ser borradas.